Accidente mortal de tráfico nas últimas horas. Unha muller de 91 anos de idade perdeu a vida nun accidente na autoestrada do Atlántico, a AP9, á altura do concello coruñés de Cabanas. O coche en que circulaba saía da vía e a vítima quedou atrapada no interior. O lugar desprazouse un operativo amplo de emerxencias con 4 ambulancias e persoal sanitario, así como efectivos dos bombeiros que tiveron que liberar a persoa falecida. Outras 2 persoas máis quedaron feridas neste sinistro. Atopamos un vehículo fora da vía con técnicos do 061 atendendo xa había 3 vítimas en principio, 2 xa estaban fora do vehículo e había unha terceira persoa dentro que precisaba axuda para sair. Entón, nosa tarefa consisteu en, con 2 persoas de guardia que estábamos, comenzar as tarefas de escarcelación para extraer o máis rápido posible. E vexan o susto que levou esta conductora, a conductora deste coche en Pontevedra. Bloqueouselle unha perna e sufriu o accidente que ven nas súas pantallas. O coche en que circulaba perdeu o control e quedou semiemborcado nesa rotonda en pleno centro da cidade. Afortunadamente non quedou ferida, pero foi precisa a intervención dos equipos de emerxencias para sacar o vehículo dese lugar. Boas tardes, xoves 9 de outubro, vai a susto levaron tamén a tarde pasada nunha rúa de Monforte cando un coche estacionado estoupou e comezou a arder. Foi en plena rúa, rodeado de máis vehículos. A sorte dentro do que cabe foi que estaban todos ao aire libre. En principio barállase unha avaría mecánica como causa porque o coche acababa de saír do taller. A dona dun dos vehículos que estaban a carón do afectado relatábanos así a angustia dos primeiros minutos deste suceso. Vai a quitar o coche que che está ardendo do lado para que non che afecte. Claro, saín correndo, pero cando cheguei había moitísimas chamas, había fume, e non me atrevín a baixar ali abaixo a quitalo. E estaba entre vou, non vou, pero chegou un momento que dixen, bueno, e de repente xa fiz bum! Claro, oíuse unha explosión, empezou a arder un montón. E miren que imaxe había dende primeira hora as portas de moitas axencias de viaxe distribuídas por toda a comunidade galega. Ringleiras de persoas facendo cola para facer as súas reservas das viaxes do Inserso. É o segundo día de xestión, hoxe a quenda pros clientes non preferentes, ás 9 da mañá saíron á venta as ofertas. Os interesados comentan que tan só media hora despois xa case non había onde elixir. Madrugando e ves que estamos esperando a ver se conseguimos algo. 2 horas é algo, casi 3 horas, porque toda esta xente está diante miña. E ao mellor para chegar ali a non ter xa nada. En Benidorm ás 9:15 me parece que xa non quedaba unha plaza. E agora mismo, por exemplo, de turismo cultural ainda quedan plazas, pero vamos, ás 9:30 máis ou menos xa non quedaba casi nada. Accidente mortal de tráfico nas últimas horas desta volta na autoestrada do Atlántico AP9, o seu paso por Cabanas, a falecida unha muller de 91 anos. Xoel, contanos exactamente que é o que aconteceu. Pois pasadas as 8:20 de onte a tarde rexistrábase este accidente aquí nesta estrada AP9 na saída 21F, o seu paso por este concello de Cabanas. Foron varios os particulares que alertaron o 112 dunha saída de vía cun vehículo implicado e unha persoa atrapada no seu interior. O 061 confirmaba a primeira hora desta mañá o falecemento desa muller de 91 anos de idade. Foi necesario atender a outras 2 persoas, un home dun 65 anos que foi trasladado ao Hospital Arquitecto Marcide, tamén unha muller da mesma idade que foi dada de alta no mesmo punto deste accidente. Ata aquí, precisamente, desprazáronse 4 ambulancias do PAC de Pontedeume, así como efectivos como bombeiros do EUME de Betanzos e tamén de Mugardos. Este non foi, ademais, o último accidente registrado neste concello de Cabanas nas últimas horas. Tamén esta mesma mañá no quilómetro 21 da AP9 registrábase outro sinistro sen feridos a causa da invasión da estrada por parte dun xabarín. O tráxico accidente producíase a última hora da tarde coa caída da noite arredor das 8:30. Un turismo saía da vía na autoestrada AP9 por causas que se descoñecen nesta zona do desvío cara a Pontedeume e Cabanas en sentido Ferrol. A gravidade do accidente levou consigo unha rápida intervención que requeriu da presenza de ata 4 ambulancias, persoal sanitario do PAC de Pontedeume e equipos de bombeiros dos parques do EUME Betanzos.
Tamén participaron membros do GES de Mugardos ante a confirmación de que unha persoa permanecía atrapada no interior do vehículo. Dúas persoas que foron evacuadas, unha recibeu alta ali no lugar, outra evacuada ao hospital de referencia, e unha terceira persoa que en principio sacamos viva e acudeu ao centro hospitalario de referencia pero que lamentablemente faleceu. Nada, aproveito desde aquí para mandar o noso pesar o agarimo para as persoas e familiares. As 3 persoas foron atendidas no lugar, entre elas a vítima mortal, esa muller de 91 anos que faleceu pouco despois de ser excarcerada polos bombeiros do interior do vehículo. Os outros 2 ocupantes resultaron feridos, un home de 65 anos que foi trasladado ao Hospital Arquitecto Marcide de Ferrol e outra muller da mesma idade que non precisou hospitalización e foi dada de alta no propio punto. E outro accidente moi aparatoso foi o que se produciu nunha rotonda de Pontevedra, ao quedar semiemborcado un coche. A condutora saiu ilesa, pero foi necesaria a presenza dos bombeiros, xa que nun principio parecía que puidera haber risco de lume. Noelia traballa nunha cafetería ao pé da rotonda onde tivo lugar o accidente. Foi unha das primeiras persoas en socorrer a condutora e chamar os equipos de emerxencia. Estaba trabajando, justo me entré a una mesa y escuchamos un golpe, escuché un topetazo y lo primero que vi fue el cartel que está allí en la rotonda que salió volando, porque con el árbol yo no veía el golpe y de repente salió humo, los coches empezaron a parar y ya todo el mundo bajó de los coches. Fui corriendo por allí y ya iba llamando a emergencias y había una señora dentro del coche y el motor estaba soltando gasolina y tenía un poco de llama. Entonces, en el momento, varias personas lo que estábamos es volteando el coche para que pudieran sacar a la señora, porque la puerta como que quedó tocando el suelo, ¿sabes? No llegó a volcar. Hora punta, creo que eran las 3 de la tarde, 3 y algo, y los autobuses tuvieron que, ¿sabes?, redirigir todo el tráfico a la policía. Segundo informacións dos bombeiros, o fume debeu ser do anticonxelante e non chegou a producirse lume. A condutora, da avanzada idade, portaba un caxato e saiu ilesa e polo seu propio pé. Viaxaba soa e, segundo parece, sufriu un bloqueo nunha perna. Perdeu o control do coche e esnafrouse contra un poste. Los chicos sacó a la señora en el colo y la señora en el momento ya con el bastón y todo fue andando. O sea, la señora, no sé si luego la llevaron al hospital, me imagino que sí, pero la señora salió andando. Yo calculo que igual unos 70 y pico tendría, perfectamente. Aparte era muy delgadita, era pequeñita, estaba bien. Yo lo que la vi fue un poco en shock, pero ya te digo, yo estuve allí ayudando, llamando a emergencias y luego ya seguí trabajando. Hoxe a tranquilidade reinaba no lugar do accidente, unha céntrica rúa da zona de Campolongo, en Pontevedra. Todo, afortunadamente, quedou nun susto. Segundo datos da Dirección Xeral de Tráfico, no que vai de ano, 2 de cada 7 falecidos nas estradas galegas eran motoristas. Unha cifra que preocupa a Garda Civil, polo que está a realizar campañas continuas de vixilancia para concienciar da vulnerabilidade deste tipo de condutores. Un motorista adiantando un coche nunha curva e pisando a liña continua é unha das imprudencias máis comuns que cometen este tipo de condutores. Yo veo que los propios motoristas van zigzagueando entre el tráfico y, claro, cualquiera adelanta y se los lleva por delante y luego se quejan. Porque te adelantan por donde quieren, por la derecha, por la izquierda, por donde vexan eles o hueco, nos semáforos sobre todo. Igual en ciudad sí que adelantas por la derecha, pero en un semáforo. Línea continua. Hai moitos motoristas que van moi rápido facendo ese, sin sinalizar tamén. Pilotar non sempre é conducir ben, pero conducir con responsabilidade, adecuándose ás circunstancias do tráfico e do entorno, sí que é precisamente pilotar ben. Malia o aumento de concienciación e o uso do casco, a vulnerabilidade dos motoristas preocupa porque a estrada non perdoa erros, e menos aínda cando se circula sobre dúas rodas. Por iso, a Garda Civil de Tráfico está a realizar continuas campañas de vixilancia. A mensaxe que transmitiríamos é precisamente que a carretera non é un circuito, hai que deter o vehículo sempre dentro do campo de visión. Porque en moto non hai segunda oportunidade e iso reflíctese nos datos da DXT, no que vai de ano 2 de cada 7 falecidos nas estradas galegas eran motoristas e das 4 provincias, a da Coruña é a que concentra alrededor da metade dos sinistros mortais con motoristas. Para nosotros son un grupo vulnerable. Nun vehículo de 4 rodas hai elementos de seguridade pasiva como pode ser o cinturón que nos suxeita o asiento, hai airbags que precisamente amortiguan se cabe o máis importante que venga precisamente a reducir as lesións que contan con a carrocería que protexe en maior ou menor medida o habitáculo. Son moteira e me parece que están pouco protexidas as motos.
La verdad es que la mitad de las veces no nos ven o aceleran porque se piensa que nosotros vamos a frenar. Os expertos insisten na necesidade de mellorar a educación viaria porque nas estradas a seguridade non debería depender do tipo de vehículo que se conduce. Unha avaría mecánica podería estar detrás do incendio dun coche nun aparcadoiro público de Monforte. O lume afectoulle a outro vehículo e puxo en alerta aos veciños do edificio lindeiro. A sorte foi que o aparcadoiro, neste caso, é o aire libre. Foi unha persoa que pasaba pola rúa o que viu as lapas. O coche ardía pola zona do motor. Achegouse a un comercio para coller un extintor e, aínda que non conseguiu apagar o lume, si atrasar o seu avance. Empezan a arder por o motor, levantaríase un pouco o capó, non de todo, e con ese extintor aplicaríase por encima do motor. A pesar de actuar rápido, non se evitou que o lume saltara ao coche do lado. A súa dona intentou retiralo do aparcadoiro, pero xa había moitas lapas. Saín correndo, pero cando cheguei había moitísimas chamas, había fume, e non me atrevín a baixar ali abaixo a quitalo. Estaba entre vou, non vou, pero chegou un momento que dixen, bueno, e de repente xa fixo bum! Claro, oiuse unha explosión, empezou a arder un montón. Todo apunta a que un fallo mecánico pode estar detrás do incendio. O coche que ardeu acababa de saír do taller. Cando xa viñeron os bombeiros e xa apagou, baixei e ten un burato xa grande, o faro, bueno, meteuse dentro o lume. Aínda así, non irá para despezamento. O coche que ardeu era un diésel e isto xoga a favor cando se producen estes incendios. Se é un coche diésel, non tería moito problema, porque non vai explotar. O único que pode explotar son os neumáticos. Nun coche de gasolina sí que pode haber problemas, porque pode explotar o tanque de gasolina. E se é un coche híbrido ou eléctrico, eso xa é moi complicado de extinguir. O incendio xerou alarma no vecindario. O coche estaba estacionado pegado á parede dun edificio, pero por sorte todo quedou nun susto. Fíxense ben nestas imaxes, a Garda Civil investiga o achado dunha bombona de butano conectada a un caixeiro bancario en Crecente, na provincia de Pontevedra. Os TEDx están revisando o lugar para evitar riscos. Investígase se pode ter relación cun intento de atraco. Vémolo de seguida aquí, no Galicia Noticias. Estudantes e usuarios do campus universitario de Santiago reclaman melloras nas infraestructuras viarias e nas beirarrúas. Mentres, unha comisión técnica do Concello e da propia institución académica estuda e delimita a titularidade dos espazos que ocupa o campus. Hai un montón de baches e, sobre todo, cando chove isto enchese de auga e non se pode camiñar, é imposible. E, bueno, xa se ve o estado disto todo. A verdade é que está bastante mal, como podes ver, está bastante levantado, pero bueno, é o que hai, non? Son as queixas de quen se move a diario polo campus sur de Santiago. Estudantes e usuarios reclaman melloras nas estradas, nas beirarrúas e en toda a contorna. Eu creo que xa leva bastante tempo, desde que eu iba ás clases, agora que estou traballando, xa fará 10 anos, eu sempre recordo así, a verdade é que nunca vin obras por esta zona polo tema do asfaltado ou aglomerado. Que lo arreglen porque realmente estamos pagando por ello y estamos yendo y necesitamos un camino seguro porque a veces ya ha pasado que nos hemos caído. En plan, que ha habido accidentes a veces por la calle y lo hemos visto y lo hemos sufrido. Hai os típicos como que as baldosas non están, xa me he caído eu máis de unha vez. Dende que se caeron os árbores, aí cando hubo a chuvia, toda a acera está toda levantada en algunos sitios, yo la arreglaría. Pois supoño que ao Concello que o que ten as competencias, que, bueno, xa que non sei se son eles os que recaudan polo aparcamento, pero xa que temos que pagar, pois que invirtan un pouco máis aquí. Nesta zona, próxima á Facultade de Ciencias da Educación, hai estacionados un cento de coches, a pesar das fochancas que deben sortear o entrar e sair. Esta é unha esplanada moi grande, pero xa vedes como aparcan os coches, é moi difícil, moitas veces coincide que agora tens que dar para atrás, darlle un golpe a un coche tranquilamente, que estuvera, eu penso que se estuvera asfaltado e cas líneas marcadas que sería moito máis fácil para nós. Horrible. A verdad que horrible. Aparte nunca hai sitio. Entón, sempre a última opción é vir aquí. A veces aparecen rodas pinchadas ou ventanas rotas.
Bueno, isto tampouco era de feito en sí un parking, o tomamos como parking, tamén é a culpa nosa. Desde hai un ano, unha comisión técnica do Concello e a USC aborda a formalización da titularidade municipal das rúas e zonas verdes do campus. Ao parecer, hai pendente a delimitación e deslingues destes espazos. Este xoves é o segundo día de reserva das viaxes do Inserso en Galicia e xa había ringleiras ás portas das axencias distribuidoras dende ben cedo pola mañá. Hoxe era a quenda pros non preferentes. Saían á venda ás 9 da mañá e media hora despois, segundo eles, apenas lles quedaban opcións. No segundo día de reservas do Inserso houbo moitos madrugadores. Por unha banda, os traballadores das axencias afanados en pechar o maior número posible de reservas online antes de abriren as portas ao público. E fora, os aspirantes agardando na rúa. Madrugando e que estamos esperando a ver se conseguimos algo. 2 horas é algo, casi 3 horas, porque toda esta xente está diante miña. Que ao mellor para chegar ali a non ter xa nada. En Ourense hai 20 puntos de venda en toda a provincia, 12 na cidade, o resto en Verín, Valdeorras, Xinzo. Como se pode ver, desde horas antes da apertura xa había ringleiras ás portas das axencias. Sempre estas escolas o ano pasado igual, este ano igual, porque por internet a página colapsase e non das pillado ningún viaxe. A Galicia correspóndenlle 65.000 prazas en total para 250.000 persoas acreditadas, 4 por praza. Os que se aprobaron queren repetir. Sempre, relacionaste. Está todo feito, e vas de paseo, chegas a esa comida, e vas despois a bailar á noite, bailas ali a conga. A Benidorm ou Canarias, pero lo veo difícil, Canarias non hai. Por fin abren as portas. Ahora vai este señor, e por vámonos. É a hora de comprobar se houbo sorte. Non podemos bailar. Hai que ir á chabasqueira. Pero que pasou? Que pasou? Que non hai plazas. Que non había para nada. Nós mira que vamos todos os anos con eles. Que non hai nada, nin esperar, nin sin esperar. Como cada ano, os destinos de costa foron os primeiros en esgotarse. En Benidorm ás 9:15 me parece que xa non quedaba unha plaza. E agora mismo, por exemplo, de turismo cultural ainda quedan plazas, pero vamos, ás 9:30 máis ou menos xa non quedaba casi nada. Os prezos son o principal reclamo, desde 133 euros as escapadas máis económicas a 565 as máis caras ás Canarias en temporada alta. Tamén hai unha tarifa reducida de 50 euros para as rendas máis baixas. Imos xa con ese suceso tan chamativo e increcente. A Garda Civil investiga un intento de roubo a un banco desa localidade cun artefacto explosivo realizado cunha bombona de butano. Os TEDx desprazáronse ata a sucursal e protexeron a zona despois de que os veciños deran a voz de alarma. Non chegou a producirse explosión ningunha, a investigación está aberta. Sucedeu de madrugada. Varios veciños de Crecente alertaron aos servizos de emerxencia de que poderían estar intentando atracar un banco da localidade. Relataron que no exterior da sucursal varias persoas colocaran unha bombona de butano conectada con cables ao caixeiro automático da entidade co obxectivo de facelo estoupar. Ata o lugar desprazáronse axentes da Garda Civil que precintaron a zona por seguridade ata a chegada dos TEDx, os técnicos especialistas na desactivación de explosivos que revisaron o artefacto por se houber algún mecanismo perigoso. Pouca información oficial trascendeu sobre este caso, pero a Garda Civil confirmou que non se produciu ningunha explosión. Os presuntos autores dos feitos deixaron a bombona no exterior do banco e fuxiron cando se percataron de que foran sorprendidos polos veciños, que os espertaron alertados coa presenza dos corpos e forzas de seguridade na zona. No dispositivo tamén colaboraron os bombeiros de Ponteareas que procederon á medición e ventilación dos gases da oficina bancaria e a Policía Xudicial que tomou pegadas no lugar. A Garda Civil busca os presuntos autores deste intento de roubo e mantén aberta unha investigación. Chámanse Ladeira e Ladiña, son nai e filla e bautizounos así a CENMA, a Coordinadora pro Estudo dos Mamíferos Mariños. Estudounos como a outros arroaces que viven nas nosas costas e descubriu que a nai estaba enferma e a filla ferida. Piden, por favor, unha vez máis que non se interactúe con eles. Nos estivemos hoxe con persoal da CENMA en Sanxenxo, nunha xornada de estudo doutro colega de Ladeira e Ladiña. Vémolo de seguida aquí, no Galicia Noticias.
Parada primeiro en Lugo, alí a Policía Local segue sen pechar o atestado do accidente no desfile de Gando, en que resultou ferida unha muller tras ser golpeada por unha vaca. Aínda non lle puideron tomar declaración á vítima, e é que a muller afectada segue hospitalizada na UCI do Hospital de Lugo, o ULA. Segundo o último informe médico, está estable dentro da gravidade. Ten un traumatismo cranioencefálico e unha contusión torácica e tivo que ser intervida. Tras ser golpeada pola vaca, a muller caeu ao chan e levou un golpe forte. Os axentes que o investigan toman declaracións estes días a testemunhas, pero de momento non se sabe que puido alterar o animal e que fixo que se soltara do seu cuidador e levara por diante esta muller. Os organizadores do evento tamén investigan o sucedido e revisan para futuras edicións o protocolo de seguridade deste desfile. Imos agora ata Fene. Alí a Confraría de Barallobre está a levar a cabo un proxecto pioneiro para recuperar os bancos naturais de Ostra Plana. Consiste en meter sementes nunhas estruturas para, cando acaden o tamaño axeitado, poder repoboar as praias. Rexenerar os bancos naturais de Ostra Plana é o obxectivo que persegue a Confraría de Barallobre co seu proxecto pioneiro iniciado a mediados do pasado mes de xullo. Que estábamos vendo que as nosas playas estaban quedando sin ostra, e nós, depois de ver varios estudios e varios vídeos, por exemplo, en Francia, que o están facendo, pois decidimos poñer uns pochós cunhas mesas nas nosas playas. Isto consiste como se fora unha mesa, normal e corrente, e arriba poñemos uns pochós. Uns pochós son como se foran uns sacos das antiguas patacas, pero que teñen uns orificios máis grandes. O que fixemos foi traer 100.000 unidades. Un proceso que implica unha vixilancia constante cada 15 días ou un mes, sempre coincidindo coas mareas baixas, realizan unha limpeza xeral e retiran a semente morta. E ao mesmo tempo, tamén o que estamos facendo é a revisión, se van crecendo, é moita cantidad para ese pochón, entón o que facemos é desdoblar, para que nos entendamos, se un pochón ten 50 ostras, o que facemos é crecer, pasamos 25 para outro. Isto quero recordar que foi o 14 de julio, a día de hoxe podemos decir que sí, que tuvamos bastante mortalidade, pero tamén é certo que dunha ostra que medía uns 5 milímetros, a día de hoxe témola en 35. E cando os exemplares midan 50 milímetros comezarán a repoboar as praias con esta especie. Este proxecto comezou hai case 3 meses e xa están a notar os resultados, tal e así que o Pósito plantéxase realizar este mesmo proxecto con outros produtos como pode ser a zamburiña ou a ameixa. Isto non é para comercialización. Nós pensamos que, ao mellor, dependendo un pouco sempre do tema das augas e todo isto, pois ao mellor que en 4 ou 5 meses pois valgan para poder extraer e poder vender. Pero mentres esperemos que no seu ciclo pois hai onde sobe, que iso é importante para que se repolven as nosas playas. Deste xeito, queren destacar a importancia de rexenerar os recursos para poder garantir a continuidade deste sector. A Coordinadora pro Estudo de Mamíferos Mariños, CENMA, fai un chamamento para manter as distancias cos golfiños que se achegan aos portos galegos. Estes días preocupa especialmente o caso de Ladeira, unha femia enferma que se move coa súa cría pola Arousa e o dun golfiño que leva toda a semana no porto de Sanxenxo. Hai días que este exemplar xuvenil de golfiño decidiu refuxiarse entre os embarcadoiros do porto de Sanxenxo. Primeiro varou nunha praia e agora semella ter algún tipo de dificultade para respirar. Saca como o bico hacia arriba, ¿no? Como se fora tamén unha dificultade de respiración, pero a verdade é que non acabamos de ver que teña un problema grave. Segundo os biólogos que o monitorizan, a mellor maneira de axudalo é non molestalo. O domingo sí que hubo moita xente por aquí e incluso algunhas persoas achegaron en exceso, entón, bueno, estes animais o que necesitan é tranquilidade. Este de Sanxenxo non é o único caso que preocupa os expertos do CENMA. Estes días nos portos da Ría de Arousa estánse a mover Ladeira e a súa cría Ladiña, dúas exemplares de arroaz especialmente vulnerables pola enfermidade que padece a nai. Un problema que lle causa dor e obriga a quedar parada na superficie durante horas. Necesita parar, digamos, deterse literalmente a recuperarse durante unhas horas, poden chegar incluso a 4 ou incluso a máis horas, e logo continúa a súa viaxe. Claro, eso fai que chame a atención de usuarios do mar, de paseantes, etc., e se alerten moito, non? Levan ano e medio vivindo soas, afastadas da manda, e móvense polo interior da Ría de Arousa. O último avistamento foi o luns no porto de Vilaxoán.
Que as ven, manteñan a distancia para non xerarlles estrés engadido. Dicir que cando ela está parada en superficie, o peor que se pode facer é intentar achegarse porque eso activaría, digamos que empezarían a nadar de novo, cando necesita, digamos, descansar para recuperarse e poder continuar a súa vida, non? O CEMA pide que non se desvirtúe a natureza salvaxe destes mamíferos e desmente categóricamente que se trate de animais escapados dun acuario ou alimentados polo home.